dormir fora. Cando falábamos antes da idea de vontade de estilo, non? Ten Rafael Dieste precisamente un texto que foi da súa entrada na Academia Galega, que se chamaba Vontade de estilo popular, que é unha maravilla, non? Ademais, gustame moitísimo esa expresión, non? Como encontras cando escoitas falar a alguén esa excitación creativa, ese falar, non? Que teñen aura as palabras, que volven ter, como se renaceran outra vez, como se volveran a esa colosía da linguaxe, non? A expresión dormir fora é unha expresión de vontade, de estilo popular, porque é un xeito de decir, de falar da morte, de morrer, non? E tocoulle a hora de morrer fora, de dormir fora, de ir dormir fora. Penso que é dunha sutileza moi grande, non? Eu escribí un poema sobre a hora de dormir fora. Non, eu non quería morrer. É certo o que di a lousa, eu non quería morrer. Nunca me interesou esa experiencia do alén. Nin siquiera o soño eterno da illa de Avalon, coa fada Morgana e no leito de ouro do rei Artur. Preferible unha excursión a Valença do Miño. Ida e volta no día, co agasallo dun xogo de coitelos de Albacete. Eu era feliz oindo o asubío inmortal do afiador. Era feliz abrindo a caixa de correos cada mañá. Ninguén manda as cartas, mas algo sempre hai. Esa alegría da publicidade barata. O Lidl anuncia unha cinta métrica con telémetro láser. O feliz que era eu, sabendo as medidas de ríos e montañas. E moito me axudou iso a vender enciclopedias. Canto mide o ecuador da terra? Os pais miraban o fillo en aquel estupor familiar de non saber. Eu percibía a esperanza de vender unha enciclopedia. Eu era feliz cos 40.075 kilómetros do perímetro terrestre. Os 8.849 metros de altura do Everest e os 6.650 kilómetros de longitude do Nilo. A John F. Kennedy matárono ás 12:30 horas do 22 de novembro de 1963. Así lle paraba os pés a algún bocalán xogando o dominó. Eu era feliz xogando o dominó no café da Barra. Como Sun Tzu na arte da guerra, mantíñame impenetrable e escuro, mas cando movía a ficha caía como un lóstrego. Eu era feliz vendo os lóstregos na noite arredor do faro. E era moi feliz mirando o mar na rompente do Orzán. O mar dá de todo. Mesmo dá que pensar. Eu, como o mar, non quería.